Este audiovisual co que a Deputación de Lugo presentou a Copa España Creativa o seu proxecto de recuperación de Souto nos Ancares gañou a votación popular deste certame cun 36% dos apoios moi por diante do segundo clasificado. Agora é a quenda do xurado de expertos que analizará a exposición e o valor social desta iniciativa na fase final que se celebra desde hoxe na localidade alacantina de Orihuela. A súa valoración suporá o 60% da puntuación final. O proxecto de recuperación, conservación e aproveitamento económico sostible dos outos existentes na Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses e Montes de Cervantes, Navia e Becerreá expoñerase mañá venres xunto ao resto de iniciativas na categoría de Creatividade e Innovación Social e Territorial. Os encargados de presentalo ante o xurado serán o deputado de Promoción Económica Social e o xefe de Servicio Provincial de Medio Ambiente. O vencedor coñecerase o sábado na gala final. A entidade gañadora será encargada de organizar a Copa España Creativa do vindeiro ano.